Moi boa tarde a todas e a todos. O meu nome é Carmen Conde e alégrame moitísimo que nos acompañedes neste final de viaxe de Cruzas en Mirar. Viaxe intensa, por certo, xa vos lo digo, que intenta crear un diálogo social para tecer a memoria emocional de tres territorios. Un deles é o voso, Ares. En todo este proceso, para nós o obxectivo estivo posto en deixar de observar tanto o noso propio reflexo, atravesar o espello cara ao outro lado, un espello simbólico, e tratar de comprender mellor a realidade, os contextos e a vida doutras persoas. Mais concretamente daquelas que hoxe chegan dende distintos lugares do mundo para vivir aco. Que da man deles e delas, mas tamén de diversos axentes sociais como ONGs ou servizos sociais do Concello, comprendamos mellor as dificultades do seu proceso. Intentemos preguntarnos como sociedade que podemos facer nós para facilitarlo e tamén tratemos de tirar abaixo mentiras e bulos que tan lixeiramente circulan sen ningún tipo de comprobación. Para todas estas cuestións, hoxe temos o prazer de poder conversar con Alejandro, que chegou xunto coa súa familia a Ares hai uns anos, con Lucía, educadora social do Concello, con Doris, do Padroado de Concepción Arenal, con Soledad, narradora oral, xestora cultural, actriz, e Yamini, poeta e artista multidisciplinar. Benvidas e benvidos. Graciñas por estar acó, lugar ao que non teríamos chegado se non fose por cultura e servizos sociais. Imos aló. Primeira pregunta de todas. Unha pregunta que non se abondou ou abondo, pero Alejandro, por favor, preséntate ante esta audiencia que tes aquí diante, contalles ao teu público un pouco de onde ves, que profesión e que carreira exercías en Venezuela e todos os obstáculos burocráticos que atopas a hora de exercela, que procesos tes que seguir. Dale, bueno, ante todo, pues gracias por la oportunidad. Mi nombre es Alejandro Moreno, soy psicólogo de profesión. Actualmente me encuentro haciendo un proceso que se llama homologación parcial de estudios extranjeros, el cual pues me encuentro realizándolo por la Universidad de la UNED. En temas, en cuanto a la parte burocrática, pues es esperar más que todo por lo que es la parte del país de donde vengo, que es parte de Venezuela, ya que es muy complicado hasta cierto punto, pues la parte de los papeles para que salgan con algo de prontitud. Y actualmente pues me encuentro estudiando, bueno, la carrera como tal y también acabo de terminar lo que es el proceso de homologación de lo que viene siendo el bachiller. También hice acá en Galicia lo que viene siendo un certificado de profesionalidad de nivel 2, hecho por la Junta de Galicia. Y otro curso que hice, que fue, de hecho, fue el Patronato de Colección Arenal, muchísimas gracias, que fue con el monitor de tiempo libre, que realicé hace 2 años, ¿no fue? Sí. 2 años, sí. Y bueno, en cuanto a tu pregunta principal de todo lo que viene siendo los procesos, sí, o sea, es un proceso un poco hay que tener mucha paciencia y mantenerte informado también, ya que pues lo que es la parte de saber qué papeles tienes que traer, qué papeles no, pues tienes que meterte mucho en internet, buscar mucha información, ya que no está como tal a la mano, pero no es imposible. Es un proceso que se puede realizar y bueno, ciertamente en mi caso personal como psicólogo, pues si no se homologa, pues es una carrera regulada, por lo que tienes que volver a estudiar. De hecho, varía de acuerdo en diferentes universidades, pero por lo menos en mi caso, la UNED son como 2 años y medio, 3 años en el proceso de homologación para poder ejercer. Todo este reinicio, porque é un pouco volver a empezar, para ti a nivel emocional e psicolóxico, que significa este cambio e como afecta a túa autopercepción? Bueno, buena pregunta. El duelo migratorio, volver a empezar de nuevo y volver a reinventarte, creo que es una de las cosas que son un poco más complicadas. No es imposible, pero sí el hecho de tener que volver a reconstruirte, volver a hacer esa amalgama, ¿no? De ideas, de construcción, bueno, de darte cuenta de que empiezas de cero.
ciertamente pues es complicado. Yo lo que digo que para todo migrante lo más difícil es lo migratorio. Y si se tiene las herramientas y si se sabe cómo poder poco a poco irlas gestionando, pues puede tener una mejor calidad de vida y también una mejor amplitud en lo que viene siendo desarrollarse y sobre todo pues ser útil en el país en el que estás, claro. En este sentido, bueno, Doris, ti tamén chegas de outro lugar, de onde ves? De Venezuela. De Venezuela. Ti viviches un proceso parecido ao que está contando él? Bueno, realmente mi proceso fue un poco diferente porque yo vine directamente con el Patronato Concepción Arenal, que es un patronato sin fines de lucro y que ayuda a los migrantes en el sentido de la guía, de la información que se requiere, y los ubica. Como se trabaja con demasiadas personas de diferentes países, entonces, de acuerdo a cada país, se trata de informar las necesidades que ellos pueden cubrir aquí en España para seguir adelante. Se le da tema de educación en el sentido hacia dónde debe dirigirse, tema de trabajo, tema de sacar cualquier documento de vital importancia para poder seguir adelante. Entonces, nosotros contamos con muchísimos usuarios de muchos países del mundo que tocan nuestra puerta precisamente para pedir información porque llegan un poco perdidos, ¿no? Sobre todo hay personas de Marruecos, de Senegal, que también dentro de Ares hay una población interesante que ellos acuden al Patronato Concepción Arenal aquí en Ares para que se le dé, los de Senegal, Marruecos, se le da un curso de español. Todos los actividades que hace el patronato es gratuito. Entonces ellos hoy vienen los jueves en la tarde a un espacio que gracias al Consejo de Ares nos cedieron temporalmente el espacio para nosotros poder hacer el curso de español en los jueves. Y los lunes se hace un curso de costura con una profesora que es modista en su país, que su origen es Colombia, y ahí vamos tratando dentro de nuestra población de Ares, tratar también de ayudar y que la gente se encuentre apoyada, no sola, ¿no? Cando dis que o teu proceso foi distinto ao del, porque viñeches co Padroado Concepción Arenal, foi porque entraches en contacto con En eles? contacto inmediatamente y Vale, inmediatamente ya me activé, ¿no? vale, vale. Sí. Esta mañá, tanto Yamini como Soledad contaban que elas pasaban e pasan constantemente por este proceso. Non sei cal de vos quere falar. Agora toca empezar a ti. Sí, eu penso que a experiencia migrante é esa, é que estás nun constante proceso de adaptación. Primeiro cando chegas, despois cando xa aprendes como funciona todo. No meu caso persoal, eu cheguei sen saber o idioma. Cheguei a Valencia no ano 99, antes de que tivésemos internet nas casas, un internet que funcionase ao uso na palma da man, como é hoxe en día. Non había patronato, non había axudas en forma de asesoramento de ningún tipo. Entón, tiñas que ir enterándote. O meu caso é moi distinto porque eu cheguei aos 10 anos por unha decisión que tiveron os meus pais. Eu non fun a persoa que decidiu activamente vir. Eu estaba contentísima coa miña vida en Bombay, en India. De feito, a nosa familia estaba ben. Non fuximos, tivemos un enorme privilexio de non ter que fuxir de nada nin buscar unha vida mellor. Simplemente meu pai, co seu traballo, tivo un traslado de traballo e a sede nova estaba en Valencia. E iso foi o que nos fixo migrar, non? Entón, volvendo ao de antes, é unha adaptación á nova situación, á climatoloxía,
a lingua, a un sistema de ensino distinto. Eu son músico, son pianista de clásico, e traballo, estudei no mundo de conservatorios. Agora son docente no Conservatorio Superior en Coruña, e iso que din de que a música é unha linguaxe universal é mentira, porque a música ten a súa terminoloxía que vai cambiando segundo o idioma que ti falas. Eu levaba moitísimos anos estudando música no meu país, a música clásica europea occidental estudiaba o xa no meu país e tiven que facer ese proceso de traducción. E penso que, como a iso, as persoas migrantes estamos constantemente facendo un proceso ou ben de traducción ou ben de reinterpretación e interpretación constante para adaptarnos a todas as cousas novas que nos chegan nesta vida. Mesmo se acabas de chegar, se levas un tempo, ou como no noso caso, levas aquí, pois eu levo desde o 1 de maio deste ano, 26 anos no Estado español, 9 en Galiza, 8 en Valencia, e despois anos por aí divagando polo mundo estudando. Estás constantemente adaptándote. É unha escola boísima para calquera situación, a verdade. Pouco recomendable que sexa así, tan chocante, tan duro, pero prepárate para todo, sí. Ben, no meu caso, eu nacín en Uruguai, e aínda que na miña familia non hai ninguén galego, medrei rodeada de galegos e galegas, por tanto, sen saber que ia ser de algún xeito o meu futuro, estaba de alguna maneira pois predestinada. Eu saín de Uruguai coa idea de que eu era uruguaxa, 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 e que da miña terra non iba a marchar. Eu cheguei a España por un contrato para unha obra específica como actriz que ia facer ese papel e voltar a miña terra a seguir loitando polo meu soño que era ser actriz. Pero polo medio pasou un corralito que foi algo devastador, que estivo no Río da Plata, e despois tamén unha realidade. Eu como muller na miña terra, muller que soñaba ser actriz, atopaba moitas barreiras e de súpeto estar aquí fíxome ver que eu tiña unha chea de oportunidades que non as tiña alá. Entón, pois, ese momento foi a primeira mutación de dicir, vale, está ben, son uruguaya, vou voltar a Uruguai, pero vou estar un tempo aquí, vou aproveitar para formarme máis, para forrar, para facer uns cartiños e logo regreso. Pero, como di o refrán, no? Dios, o home expone e Dios dispone, non? Entón, pois Deus dispone, pois que non, que se cruzara polo camiño un galego da Pobra do Caramiñal, e xa aliamos, aquí levamos 23 anos de conversación, e evidentemente eu cheguei falando castelán, porque no Uruguai falamos castelán, pero en canto cheguei a Galiza eu entendín que eu como contadora de historias, pois tiña que facer a miña carreira en galego. Non ten mérito ningún, se estivera na China falaría chinés, e se estivera en Inglaterra inglés, pero porque máis que nada que eu sinto que estou a mentir esta terra, se non a menciono, se non a digo na súa lingua. Eu necesito decirlla en palabras en galego. Entón, esa foi outra mutación, porque entón o meu mundo fíxose máis grande, fíxose moito máis grande. E moitas veces, cando, por esta cousa das utilidades, non que te levan polo mundo como exemplo de que falas galego, se ti podes, se ela pode, ti tamén, non? Casi como son como unha publicidade con patas. Eu sempre digo, pero é que é todo o que recibín eu, porque sempre se busca utilidade, non? Eu digo, mira, dende que eu falo en galego, eu traballo en Brasil, en Portugal, todos os meses, en África, en países da lusofonía. Meu universo laboral, se hai que buscar unha utilidade, ampliouse. Pero, ademais, a miña rede de contactos, a miña rede de afectos, é tremendamente máis grande. E tive que mutar de novo para ser esa muller que conecta todo o tempo con xentes de distintos países, de distintas culturas, pero que nos une o mesmo, que saímos un día da nosa casa e que fixemos a nosa casa noutro lugar do mundo.
Lucía. Sorry. Todas estas realidades que estamos escoitando derivan en vos moitas veces. Más que derivar, la mayoría de las veces empiezan en nosotros. Xa, Es decir, llegan aquí, lo que hablábamos un poco por la mañana, y el primero, el segundo sitio donde después de llegar, hablo de Ares porque es donde trabajo, vienen a servicios sociales de Ares. Ujú. Y nuestro trabajo es un poco, o quiero pensar que es un poco el acompañar. ujú, Entonces acompañar un poco en el proceso, que era un poco lo que hablábamos por la mañana, de que se viene muy desinformado, de que dependiendo del tipo de nacionalidad en la que vengas, pues se empieza de 0 o se empieza de 5, pues no es el mismo caso de ellos que vinieron con los papeles, o de Griselda que vino con la nacionalidad y con todo, que la gente, que la mayoría de la gente que nos viene de abajo de África, que viene sin papeles, porque tienes 2, 3 años ganados. ujú. Quitando el tema de homologación de títulos y tal, pues ya tienes 2 o 3 años ganados que para el tema laboral y todo ayuda mucho. Eso, Claro. las otras personas son 2 o 3 años que hay que apoyar mucho para que puedan salir adelante. Claro. Cales, a hora de desempeñar o teu traballo, cales son os principais obstáculos que atopas no sentido de, pois, a lei está así e eu non podo facer máis, aínda que quixera. Para mí el idioma. Para mí el idioma nos dificulta mucho. Es decir, no es lo mismo atender Latinoamérica, Sudamérica, que atender África. Y eso que ahora tenemos los móviles, pero a ver, tú con un móvil al final, por mucho que pongas el Google Translate o lo que quieras, pierdes mucho. Pierdes muchísimo. Nos pasó cuando vinieron unas familias ucranianas. Sí, está muy bien, pero pierdes mucho. Entonces el idioma es una barrera que nos dificulta mucho. Y después el tema de lo que hablamos por la mañana de la desinformación. Ujú. Es decir, se viene muy, muy desinformado. O sea, piensan que se llega a España y que esto es el estado del bienestar y que tenemos todo a nuestra mano. Y no. Dende o Padrado Concepción Arenal e Servicios Sociais colaborades? Sí, sí, totalmente. Es decir, ellas están, lo que os explicaba perfectamente, están mucho más especializadas en el tema de Marruecos necesita esto, Venezuela otra cosa, Senegal otra. Entonces nosotros ya lo que hacemos directamente es derivarlos a ellas. Vale. Y después el tema del idioma, que al tener los cursos de español, las derivamos para eso, sobre todo la comunidad musulmana, que nos interesa mucho que las mujeres, porque la mayoría de los hombres ya llevan aquí muchos más años, no vienen a servicios sociales, Ujú. vienen a servicios sociales lo primero por el informe de arraigo, Ajá. para traer a sus familias, y después cuando ya vienen con las familias y los niños, ya es cuando vienen. Pero claro, nos encontramos que ni la mujer ni los niños saben español. Entonces, el primer es pasarlos a derivarlos a ellos. Como lle poderíamos explicar a alguén que vai a ver isto na súa casa e que non escoitou nunca informe de arraigo, que iso e que implica? Pues es un informe que, digamos, que acredita que esa persona reúne las condiciones tanto laborales como de su domicilio para que pueda traer a su familia. Ujú. Vale. Y después, aparte, nosotros, Servicios Sociales hace el informe, pero aparte ellos, si me equivoco en algo, me corriges. Es más, yo, por ejemplo, soy Doris. Ah, Tienes que demostrar que o tienes familia, tienes un trabajo que te mantenga, etcétera. vale. Y ahí ya Estabilidade. demostramos de que no llegas aquí para tener una ayuda. Claro, isto que falábamos pola mañá, o mito de o bulo de vienen a vivir de pagas. Eso é imposible, absolutamente imposible. Totalmente. O sea, si llegas a vivir de una paga, ¿cómo puede vivir totalmente otro español? Lo que decíamos por la mañana, tienes que tener tu documentación en regla. Después de esa documentación en regla, la mayoría de las ayudas te piden o 6 meses, un año de residencia efectiva en España, o en el caso de la Risga, 6 meses en Galicia. Entonces, al final tienes el mismo derecho que tiene un español, pues que tú lo eres. Claro. Tienes tu nacionalidad española. Entonces, no... Es más, para mí algunas veces viven más de las ayudas los españoles que las personas que vienen de fuera. Ujú. Sí, sí. Vale. Falaba pola mañá dun grande tema que era o racismo, despois vamos a él. Pero
quero recuperar unha pregunta que no seu momento fixen no vídeo podcast que gravamos neste mesmo escenario. Estaban Ernesto, unha fonte de sabiduría da agrupación instructiva de Camouco, que hoxe non puideron estar acó, pero que colaboraron man a man con nós en todo este proceso. Ernesto falábanos do edificio de Triscornia. Ares, e moi especialmente Redes, tivo moita emigración a Cuba e precisamente a Agrupación Instructiva de Camouco é a asociación guardia desa memoria tan importante que construe un pobo. Ernesto contábanos que moitos emigrantes galegos ao chegar a Cuba ían ao edificio de Triscornia a pasar unha corentena. A este edificio ías pararse se non te ia buscar a túa familia, se che faltaba algún documento ou se tiñas síntomas de algún tipo de enfermidade. Aí vivían en condicións moi precarias, algunhas mulleres incluso viviron abusos. Eu pensei que isto era lonxano no tempo e no espazo, ata que descubres que en España hai centros de detención de estranxeiros de xeito totalmente ilegal, porque ademais nin sequera cometeron un delito. A pregunta, porque hai unha pregunta ao final de todo isto, esta é unha vulneración dos dereitos humanos, unha privación de liberdade, pero que outras vulneracións máis pequeniñas se atopan no día a día das persoas migrantes? Bueno, a ver, eu creo que, ademais, como muller que se me nota claramente que non son daqui, aínda que últimamente estou facendo unha brincadeira e digo que son de algúns sitios así para desconcertar, non? Digo, sí, eu son de Boqueixón. Entón, os de Boqueixón son así, pois sí, non? Pero sí que é certo que hai unha constante que é o medo, eso que falabas ti antes deses 2 anos, 3, entre que non tes a legalidade, a tua vida está en pausa, a tua vida non avanza, hai que estar, como decía moi ben Alejandro, moi preparado mentalmente, é fundamental o entorno, o apoio, que existan entidades como a Concepción Arenal, oxalá, cando nos chegamos, porque realmente non tiñas nada diso, pero despois está esta outra cousa da fragilidade constante de non ter un documento que certifique que ti és unha persoa honrada, que ti na túa terra, como comentaba pola mañán teu pai, tiñas mesmo un prestixio, unha familia boa, ves de familia, unha familia decente, honrada, traballadora, e de súpeto volveste un sospeitoso, unha sospeitosa constante, non? Entón te para a policía en calquera sitio, pídenche documentación, o que pode significar, pero eu creo que o que máis pánico era os aeroportos, non? Nos aeroportos vese claramente cando ti és cidadán de primeira ou de segunda ou de terceira, porque mesmo nós tivemos a sorte de chegar en avión, pero sabemos que hai xente que arrisca a vida para chegar aquí. E cando hai alguén que arrisca a vida, o que pasa o medo que pasamos nós por un aeroporto onde ti non sabes se a señora ou o señor de turno vai decidir que pases por este lado do pasillo de migración ou por ali a un cuarto onde tes que quitar os zapatos, onde te quitan toda a tua equipaxe, onde quedas nun cuarto que non hai nada máis que bancos fríos de metal, onde hai un reloxo que pasa o tempo e ti non sabes canto tempo vas a estar ali hasta que volven e regresan e che din, sí, pode pasar. Eso é unha vida e ese medo non cho quita ninguén. E ti vas pola rúa e cando ves vir o policía polo outro lado, ainda que ti non fixeches nada, xa estás preparando os papéis, xa estás por explicar por que estás ali, non? Entón, sobrevivir, entre aspas, a ese momento é moi duro, pero a la vez tamén permite, de alguna maneira, non sei se a palabra é disfrutar, pero recoñecerte nese proceso na persoa que es ti despois, non? Entón, eu penso que unha das cousas que habería que de algún xeito solucionar é porque hai cousas que penso que son posibles. Acelerar os trámites das persoas que chegan con formación e máis que nada en carreiras que son necesarias neste momento aquí. Hoxe pola mañán falábase do tema dos cuidados dos maiores, de xente de determinadas profesións que non hai, pois habería que buscar. Eu non estou dicindo que cho den, pero aseguro vos que eu cheguei nun avión e no avión que viña un xogador de fútbol de Uruguai
E 30 días despois, eu vin na portada del País a este xogador xurando a nacionalidade. Entón, se a xogador de fútbol puideron sacarlle a nacionalidade en 30 días, por que a min tardaron 14 anos? Por poñer un exemplo, non? Eu son das que penso que os trámites hai que cumplilos, porque a legalidade é o que nos ampara, é o que nos protexe a todos. Pero hai certas cousas que deberían de axilizarse, non? Ese non presuizar, se eu veño con certificados de boa conducta do meu país expedidos pola comisaría, pola policía, polo que sexa de cada país, que están asinados, que están apostillados pola embaixada, non estou a mentir. Non teño por que seguir estar de sospeita durante anos pedindo trámites alá que son carísimos, que se tardan máis de 3 meses non valen, mentras aquí se fai isto e entón ti te eternizas nunha pausa que estás pendente do carteiro todo o tempo para que chegue o papel que precisas para correr dentro dos 3 meses que non caduque na oficina para que todo encaixe e así proseguir o trámite. Porque estamos falando de vidas. Estamos falando de vidas. Alejandro, Bueno, tema fuerte. Sí, creo que la parte, sobre todo carreras, psicología, la parte de periodismo, la parte también, bueno, abogados también, los trámites a veces para homologar son un poco lentos, entonces claro, la persona se puede frustrar en el proceso. Y también tomando en cuenta de que es otra modalidad también. Entonces tienes que adaptarte no solamente a la modalidad que ya tenías de estudio, sino también a la modalidad del país en el que entras, acoplarte a esa modalidad y también pues en el proceso la vida continúa, no se detiene. Entonces tienes que buscar trabajo. Igual, si tienes los papeles y vienes ya con la nacionalidad española, porque mis abuelos son canarios y gracias a ellos y gracias a mi madre también, en la parte de Canarias pues tengo la nacionalidad, igual eso no dice que llegues aquí y ya tengas todo resuelto. Tienes que empezar de cero nuevamente. Después de tener ya trabajando en la parte de psicología, ya con mi trabajo estable aquí, empecé nuevamente y empecé de camarero. De hecho, mucha gente aquí en Ares, trabajé 4 años de camarero, también trabajé en McDonald's, trabajé con ustedes también en el patronato, gracias por la oportunidad que me dieron. Y bueno, aquí estamos. La idea no es quedarnos sencillamente sentados, sino también salir adelante. Y como tú lo decías, la parte de eso implica es tomar esa decisión. Y aunque la vida se te está deteniendo hasta cierto punto, porque tienes que esperar trámites, procesos y papeles, pues verle también el lado positivo, que es que el tiempo que nos queda es único. Y cada día tiene 46.000, espera, ya va. Bueno, en fin, 24 horas. Un mogollón. un mogollón de horas. Lo tenía en la mente, pero se me fue. esa sensación de medo da que fala Sol, Sí, porque claro, llega un punto en el que tú dices, bueno, ¿y ahora qué hago? Porque, ok, no puedo trabajar con lo que ya yo venía trabajando 4 años, ahora tengo que reinventarme. Bueno, pues hago un curso de camarero, porque también hice un curso de la Cruz Roja de camarero durante 4 meses y medio. Dije, bueno, hago este curso de camarero, ¿qué más hago? Bueno, busco qué hacer. Pedí en todos los locales aquí de Ares. La avenida cuando estaba me dio la oportunidad de trabajar. Bueno, pues trabajo de camarero. Y en lo que estaba trabajando de camarero, cuando no tenía la oportunidad porque había procesos, porque fui fijo discontinuo durante mucho tiempo, pues me voy a McDonald's y trabajé en McDonald's. O sea, en el sentido es no quedarte parado, sino seguir continuando en lo que vayas a hacer. Y a pesar de que todavía no tengo todo listo de psicología, pues estoy esperanzado en sacar mi carrera y también trabajar de ello. Bueno, tanto es así de oportunidades que tenemos en España que hubo una parte esta de los rodajes que se hacían aquí en España y bueno, y quedé en 2 castings. Fui al casting de la película de Lewis Liu que se estrenó ahorita, bueno, pues aparte de los extras y también en la serie de Clanes. O sea, en el sentido es, no te quedes parado, sigue adelante, sigue luchando por tus sueños. Y bueno, y el miedo siempre va a estar. Y la pared siempre está. Pero la idea es atravesar la pared, no quedarte detrás de la pared. Es mi humilde opinión. Estou de acordo, pero teño que discrepar, porque estamos falando do medo de non tener documentos e que a No, policía claro. te deporte e te manden de novo a caixa de saída.
non dubido que o teu proceso sexa tremendamente duro porque creo que das cousas que máis traballo dan, eu tiven a sorte de, aínda que cheguei aquí, eu sempre seguín no meu traballo. Parece que os actores somos unha cousa ilegal en todo o mundo, entón ninguén me pediu actualización de carreira, nada, o sea, eu sigo pa diante. Evidentemente, se quixera ter unha praza na administración pública, pois tendría que empezar outro, pero como non se me dá ver onde ser funcionaria, pois non me preocupa. Pero eu refírome ao... Non estou falando só de min, que sí que o vivín. Refírome a esa constante de medo de que non saber en que momento igual, o está pasando agora en Estados Unidos, Na espalda de ¿no? Damocles. Claro, de que ti saes ao traballo ese que conseguiches para tirar para diante o que decías ti, a economía sumersida, e que igual nunha redada policial ti non volves a despedirte da tua familia, te suben a un avión e alá vas. Refírome a ese medo, non é un medo irracional, si queres, pero é un medo primitivo, é un medo primixenio que moitas veces paraliza. Entón, Claro. cando existen lugares que é o que falábamos con Xami, que nos non tivemos desa contención, dese profesional, non sabes de que agarrarte. Entón, ese medo non o desexo a ninguén. A No, ninguén. dende logo. Doris, en que consiste o traballo de mediadora intercultural? Ajá, nosotros cuando llega una persona de otro país, si es, como estamos diciendo, latinoamericano, el proceso es mucho más fácil. Pero hay que tener en cuenta también la individualidad de la persona. Si la persona no quiere adaptarse a la nueva realidad, el proceso le va a ser mucho más difícil. ¿Por qué? Porque tú dejas tu parte ya vivida y aquí tienes que adaptarte, aceptar y respetar. Y hay costumbres que en tu país no lo tenías, tú lo adoptas porque si te vas a quedar, vas a vivir aquí y ser agradecido. Porque en el camino siempre nosotros le decimos a los usuarios que vienen al patronato, aquí hay muchas oportunidades, siempre por el camino recto y siempre con una mente positiva. Nosotros lo guiamos de qué opciones puedes tener cuando vienen con niños menores de edad. ¿Qué es lo primero que tienes que hacer? Escolarizarlo, que eso es fundamental. Sacar la tarjeta sanitaria cuando tienen el tiempo cumplido. Los cursos que pueden hacer si no pueden trabajar, pueden activarse haciendo cursos. Hay muchas instituciones también que ofrecen cursos de corto plazo que pueden ayudar. Y así, y que se integren a la sociedad de forma positiva, activa. Nosotros tenemos un grupo de voluntariado que eso los ayuda también a despejarse, a aprender. Y vamos caminando juntos, todos agarrados de la mano, obviamente también con las instituciones públicas que nos ayudan muchísimo y los vamos guiando. De acuerdo a la individualidad, a los requerimientos que una persona solicita, uno le va diciendo, tienes que hacer esto, esto, por acá, por allá. O sea, porque somos un equipo multidisciplinario. Hay técnicos, hay abogados, hay psicólogos también. Y por el tema de violencia de género, también todo eso tenemos. Y en Ferrol hay una casa de acogida, solamente para mujeres y con sus hijos, que no tienen dónde pasar la noche o algo, entonces se le da el apoyo necesario por un tiempo determinado hasta que ya puedan ellos independizarse, ¿no? Y así se va apoyando a las personas. El trabajo intercultural es que nosotros tenemos usuarios de todo el mundo, muchísimos latinoamericanos, pero también africanos. Y entonces las actividades son para todos. Por ejemplo, ahorita en Navidad, los niños de creencia musulmana también se acercan, hacen galletitas, o
sea, sin entrar en el tema, Ujú. sino la actividad de galletitas de Navidad o una estrella o cualquier cosita, ellos se integran y entonces ahí tú ves en el equipo cubano, brasileño, venezolano, colombiano, peruano, de Marruecos, de Senegal, y todo el mundo comparte. Esa es la parte de intercultural, ¿no? Y obviamente el patronato tiene muchísimos eventos a lo largo del año que todos que se hacen voluntarios participan, colaboran en el sentido, no en dinero, sino en talento y en mano de obra. ¿Puedo intervenir un momentito? Sí. Y de hecho, una de gracias a ustedes, lo que es la parte de monitor de tiempo libre, que eso Así. ayuda mucho a los jóvenes cuando vienen. Hay un curso muy interesante Ujú. que hace el Patronato Concepción Arenal, bueno, entre unos, Entre uno porque de ya han empezado a hacer más, es el monitor de tiempo libre, que el certificado lo emite la Junta de Galicia, o sea, está ya, o sea, es una profesión que tienes en la mano. Y el patronato lo hace, es un periodo de 6 meses, el estudio con prácticas, y entonces ya el joven o la joven que lo haya realizado ya puede entrar en el campo de trabajo como monitor, que hay bastantes necesidades en cierta temporada, sobre todo en verano. ¿No? Agora mesmo eu vos volver a presentar a Yamini Teresa Prabhu, que é unha poeta a que de corazón tedes que escoitar. Dadelle un aplauso, por favor. Bueno, vou comezar este mini recital presentándovos os meus avós, que son as dúas persoas que eu deixei atrás, que foi a miña mágoa máis grande cando me emigraron os meus pais. O primeiro texto é un poema que é unha confesión dunha trastada. Unha confesión da que se enteraron os meus pais hai cousa dun mes. Gardei o segredo 30 anos. Foi un día que quedei a soas na casa dos meus avós, solamente estaba o avó desperto, bueno, medio desperto, medio dormindo a sesta, vendo algún partido de tenis sería, e vin que non había ninguén ao mando, e aproveitei para ir á cociña, facer a trastada que sempre quixen facer, pero nunca me atrevín, que era ir ao bote de sal e ir collendo sal para comer sal. Xa está. Super recomendable. O poema chamase Ladroa de sal. A súa tarde afundida no sofá, entregado ao sono coa única testemuña do rumor dun comentarista. Da casa enteira escollín un só recuncho, a cociña, a espreita. Entre os dedos a faísca abríame camiños de sal, pertenza de todos os mares ardendo no teito da boca. A barriga volvese nó, a gorxa a medio prender, un segundo de sorpresa e logo a risa. Dúas follas que tremían baixo o mesmo vento. Sobra dicirvos que meu avó enterouse cando eu fun ao baño porque me atopaba fatal e nunca contou o meu segredo. O único que fixemos foi rir moitísimo sobre a miña travesura. O seguinte relato é sobre a miña avoa e as nosas costumes de fines de semana cada vez que os visitaba. Sempre que estaba en Mahim, que é o suburbio onde vivían os meus avós, íamos mercar o peixe. No camiño visitábamos a alguén que lle importaba, alguén maior que xa non saía de casa, alguén que non podía quedar no esquecemento. Regateaba ela, miraba eu, os gatos deslizábanse entre os pés das peixeiras. O regreso traía o arrecendo do mar, e na bolsa algo máis que peixe. Unha conversa lenta, un doce envolto en papel, o sal nas mans e miña avoa. Cando colles un avión para cambiar de vida, os adultos, bueno, cada pasaxeiro ten 25 kilos no caso de India para poder meter
todo o que pode da súa vida e cambiar de lugar. Eu, no meu caso, tiña unha mochila de nylon dos anos 90, de colores moi vivos, cun reloxo de plástico diante. Estaba orgullosísima da miña mochila. Este texto vai dese momento no que eu tiven que decidir que meter na miña mochila para traer. Unha lámina do Bosque Encantado, a triloxía de Enid Blyton, un xoguete de menú infantil, o espello de man co logotipo das Spice Girls. Todo cabía na mochila de nylon co reloxo marcando a hora. Tamén a vida que me chegaba cos avós. Cando chegamos a Valencia, claro, daquela non había internet na casa de todo o mundo, entón o que facíamos era escribir cartas, comprar tarxetas de chamadas que tiñas que rascar, e dicíache unha voz un día que tiñas 3000 minutos e o día seguinte tiñas 3 minutos, o sea, non, sabes, estaban mal equilibrados. Era iso ou senón escribir por carta. Eu escribía nuns papéis que se mandaban por avión, que mercaba do estanco. Era un momento no que estaba a aprender o castelán. Entón, eu tiña clarísimo que a vida podía solucionarse, que podía volver a construir fogar se traía de volta, se traía cara a min os meus avós. E como ia facer iso? Pois os meus avós, obviamente, se viñan a España, non podían seguir falando inglés, terían que aprender o castelán. No papel azul pagavión cabían os exercicios de gramática, unha ponte erguida na orde das palabras. Os avós ia cada día unha lección breve. Artigos, estacións, o xeito de pedir un vaso de auga, redaccións mínimas para que a miña vida lles coubese nas mans coa elasticidade da lingua que nos unía. No peito gardaba o futuro regreso da casa, refeita sin intérpretes. Cría de verdade que un dicionario podía ser un pasaporte. Nunha das cartas de volta, porque eles respondían tamén, eu mandei o recado de que miña avoa nos pasase a receita dun suflé de mango, nunha especie de natillas que facía ela. Eu, cando cheguei ao Estado español, non era unha nena moi lambona, comecei a ser lambona cando coñecín o meu parella galego, facendo a carreira. Os galegos sodes ben lambones, pero é que tedes moi boa comida, e sodes dos que tedes cultura de comer. Iso é unha cousa que nos gusta moito aos de fora. Pois nese momento eu quería esa receita do suflé de mango porque pensaba que se tiñamos a receita, de algún xeito, reproducindo iso, poderíamos ter o sabor da casa dos avós, non? Connosco. Unha escrita concentrada, taquigrafía mínima nas indicacións dun suflé de mango. En Valencia abrimos a lata compacta, pasta espesa que prometía un eco do fogar na nosa receita. Cando o doce perdeu o calor, levámolo á boca. Na seguinte chamada, desde a cabina telefónica, conteille a imposibilidade. Faltábanos a presión do bolígrafo, o peso exacto da man, deixándose sentir no papel, coa elegancia breve da letra da avoa. Cando chegamos a Valencia, claro, o noso cometido era aprender como funcionaba todo e aprender o castelán. E despois de estar aí un tempo, decatámonos de que había unha segunda lingua que era o valenciano. E o castelán de Valencia pois pasa como o castelán de Galicia, que hai diglosia, e hai palabras que se van prestando e que se van mesturando nas dúas linguas. Unha desas palabras é paraeta, que en valenciá quere dicir o quiosco, onde ti vas mercar as golosinas. Eu na porta, querendo caber no idioma das amigas. Miña nai na mesa coa lingua partida nun dicionario. Estudábamos palabras novas, escudriñando todos os futuros en anticipar a diglosia valenciana. 5 duros para la paraeta. Ti preguntabas antes, Carmen,
polo tema de como se vive o racismo nun proceso migrante, non? Pois, desde o punto de vista dunha nena de 10 anos, é ver como os teus pais, que son dúas persoas que tes ti de referentes e as que respetas moitísimo, a xente comeza a falarlles como se fosen parvos, a infantilizarlles simplemente porque non se expresan igual na lingua de chegada, non? Unha das veces que máis vivín iso foi un día que eu estaba mala, tiña unha conxuntivite, e miña nai preguntou e dixo, bueno, teño que levar a miña filla ao médico e dixeronlle, ti leva a urxencias. E miña nai, pero que urxencias? Se non tivo ningún accidente, non é tan grave. Claro, dalá de onde somos nós, en India, vas a urxencias se te acaban de atropellar e estás a piques de morrer. Senón, vas ao médico. A la que foimos para urxencias e tivemos que esperar moitísimas horas porque, claro, eu era menor de idade e había que esperar ao pediatra que aínda non chegara. Un mundo da cor do azafrán, rastro ácido no bordo das pestanas, o reloxo xirando sobre o mesmo branco e o pediatra por chegar. Conxugacións verbais que se acumulan e mesturan na ladaíña berrada de xestos e documentos. Todo racha en voces a muller de ladrillo que sostén o fogar no colo. Anos despois, noutra sala de vixilias compartidas, un médico en inglés, un bebé que rí e a súa nai co alivio na lingua. Ao saír da consulta, fago unha chamada. Hola, mamá. Que tal vai? Nestas datas de Nadal, a min cóstame moitísimo porque eu asocio estou me emocionando e non pensaba facelo. Eu asocio o Nadal a 30 grados, como falaba esta mañá Sole, porque toda a miña vida, mentres vivía nos meus avós, tiven o privilexio de pasar polo menos un mes de verán con eles e as vacacións de Nadal. Eu veño dunha familia católica porque a miña familia é orixinalmente de Goa, que foi colonia portuguesa, entón, bueno, pois teño estirpe, son nepocatólica, ademais, porque tiña un tío avó arzobispo, unha tía avoa madre superiora e un misioneiro, o sea, sí. Eu de cativa quería ser monxa porque pensaba que sería como Sonrisas e lágrimas que se pasan o día cantando. E nada, quería outro día, este texto é super reciente, quería escribir sobre esa sensación de vivir entre dous mundos. Que me pasaba que moitas veces que ía a Bombay tiña que volver antes dos meus pais porque xa chegaba un momento no que eu estaba estudando unha carreira ou estaba traballando ou tiña outra vida e apremiaba estar de volta antes, pero meus pais quedaban unhas semanas máis ou 10 días máis. Eses 10 días para min era un momento de tranquilidade porque era como terme a min cos meus avós, non quedaban sós e había un fío que non se cortaba entre eles e min. Nas vacacións volvíamos a India e o tempo libre caía enteiro nese espazo onde medramos. Co paso dos anos, fun regresando antes. Agardaban exames, audicións, a vida propia e os meus pais permanecían unhas semanas máis sostendo o fío que deixaba atrás. Escasos días ao ano quedaba en min unha zona intacta, presa do seu ritmo, respirando un tempo que só alá se mantiña sereno. Remato agora así, co último texto, de como son os Nadales de agora, non? Que son uns Natales ás veces pasados por chuvia, con máis frío, con polvorones e roscón de reyes, eso está guai tamén. E de como ás veces para sobrevivir a distancia axuda, porque cando xa non quedan en vida as persoas as que queres,
ti tes o costume desa distancia e hai unha parte de ti que ás veces para que poidas seguir o teu día a día, sobre todo en datas complicadas, pensas, bueno, están lonxe aínda que non estean vivos, para min é como se aínda estivesen na súa casa e lonxe. E ás veces quero seguir pensando iso, non? Este poema é Os Nadales de agora. Unha ferida aínda tenra por non estar nin sequera entre as súas cousas. Tamén unha distancia como antes cando pasaban os días sen chamarnos. Quedan ali moi lonxe, nun avión, a máis de 3 horas no futuro, entre cartas, chamadas de cabina, nun inverno, en sandalias. Grazas. Eu tamén me emocionei. Eu quería preguntar como nesta vida dunha persoa que acaba de chegar, que non ten pois padrón tarxeta sanitaria, aluguer, que non ten permiso de traballo, que entra nun bucle infinito, como é a súa vida intentando conseguir todas esas cousas e ao mesmo tempo tratando de construir unha rede de afectos nova. Quen quere? Es complicado. A ver, no sé si voy un poco por ahí. A nosotros normalmente cuando nos llegan a Ares, normalmente ya tienen aquí la vivienda. Encuentran la vivienda y no sé si entre unos se conocen o tal, acaban viviendo en Ares. Y cómo se construyen, yo creo que al final van buscando afinidades culturales, o sea, porque yo creo que muchos os conocéis, os vais apoyando, os estaréis criticando los servicios sociales, mira esta, mira no sé qué, pero también informándoos un poco, bueno, pues yo tiré por ahí, yo tiré por allí, y después las familias hacen yo creo que mucha unión entre ellas. Alguén de vos? Bueno, yo no te puedo dar esa experiencia porque yo llegué con los papeles. Ujú. Lo que sí te puedo decir es el proceso para acoplarte. Que en mi caso, pues, es mi experiencia, lo que te puedo comentar. Igual, es un proceso igual, porque igual cuando tú llegas aquí a España, así tú tengas ya la nacionalidad, tú tienes que igual ir a la policía a sacar tu DNI, volver a sacar también tu padrón, vas a empezar de nuevo sin ningún tipo de experiencia laboral. Entonces, sí es cierto, da un poco de flexibilidad hasta cierto punto, pero igual empieza de cero. Entonces, a ver, entre cuestiones de papeleo, burocracia, creo que por España no hay ningún tipo de problema. Ahora, en el caso de nosotros, de Venezuela, bueno, ya es un caso ya más amplio. No, yo lo que he observado a través del patronato, nuestro grupo de Ares, o sea, la población de Ares migrante, cuando tienen niños pequeños, en el colegio, los padres se reúnen, hablan y así se van conociendo y entonces, no, yo soy recién llegado, entonces, no, tú tienes que ir ahora a esto, se van ayudando uno a otro, ¿no? Porque obviamente cuando alguien llega, no sabe que existe el patronato Concepción Arenal, o sea, alguien tiene que haber dicho que nosotros existimos, que aquí es una sucursal lo que hay en Ares para atender la población de aquí, pero la principal es en Ferrol, que es realmente la que tiene más capacidad de atención y de muchas más actividades de apoyo, ¿no? Entonces, se van hablando y no, mira, cuando tienes 3 meses que te puedes sacar las tarjetas sanitarias, cuando tienes esto, o sea, se les van diciendo los pasos. Y como ser humano, cada uno va buscando información también y así van avanzando poco a poco. Algunos con menos dificultad, otros con más dificultad. Y en un momento determinado, por ejemplo, una persona que quiere trabajar empieza a preguntar, ¿cómo hago? Sí, pero si no tienes papeles no puedes trabajar. Sí, pero ¿cómo hago? Bueno, o sea, ¿sabes? No puedes, pero puedes.
Economía sumergida. Economía Otro sumergida, tema- que es un tema que hay que Falar. que hay que hablar, que es una realidad que hay. Sí, O sea, a mí nos viene mucho y el comentario es, recomiéndame por favor para una casa, para cuidar a una persona mayor, para limpiar. Y yo, aunque sea la institución, no lo puedo negar, ¿eh? O sea, es que es una manera que tienen ellos para poder sobrevivir. salir adelante. Claro. Sí. Ahora, también, por ejemplo, en la parte de los documentos se le va diciendo, no, mira, ahorita necesitas esto. No, pero es que yo en mi país soy tal. Sí, pero aquí empiezas de cero, a menos que vengas homologado. Entonces, pero eso no puede ser. O sea, todo mi tiempo, aquí empiezas de cero. O sea, tienes que No, empezar de nuevo, ¿no? disculpa que te interrumpa, Dori. Incluso en homologaciones, por lo menos en mi caso, hay carreras incluso que así vengas con tu carrera, no te vale. No, claro, claro. Entonces, Sí, empiezas de cero. sí, Bueno, pero nosotros ya tenemos aquí en Ares muchísimos niños nacidos aquí sí, o recién llegados, muy pequeñitos, que ya con carreras universitarias y claro, claro, claro. sacadas aquí y todo. Sí, sí, sí. Ya la familia que viene con niños recibe muchísima información a través de los padres del mismo colegio, de su entorno. Y entonces ahí se van ayudando también. Y hay en España muchas instituciones que ayudan a todas las personas que requieren ayuda y que quieren ser ayudadas, porque esa es otra, ¿no? Hai un anaco que noto que Soledad quere falar. Ah, sí? Sí. Vale. Non, a ver, sí que ten moito que ver a actitude que tes ti cando emigras, evidentemente, de apertura, de respeto, de curiosidade, de integración, pero tamén ten que ver o que pasa polo outro lado, non? E eu cheguei, en primeiro lugar, ao sur, a Alicante, a Elche, nesa zona, fora polo que fora, ali a receptividade da xente non era moi amable. Quero dicir, eu entendo que tamén podían estar saturados, como te decían, que estaban desbordados, que todo era sudacas, todo era moros, todo era tal, o que fora, pero ti subías ao autobús e había xente que te decía non ocupes ese sitio que é dunha señora, ese tipo de cousas eu vivinas. Cando cheguei a Galicia, lembro de ir á Praza de Abastos de Santiago e unha señora, a peixeira, que me atendeu, me dixo: "E ti de onde és, niña?" E eu dixo: "De Uruguai." E me dixo: "Ai, moito lle debe a miña familia Uruguai." E empezamos a falar. E a receptividade dende o minuto 1 en Galicia foi absolutamente diferente a outros sitios. En outros sitios tamén he sido moi ben acollida, pero falo de esa receptividade colectiva, que penso que ten que ver con que Galicia ten moi presente, que tamén foi moi emigrante, e que a relación que hai con países como Uruguai, Argentina, Venezuela, Suiza, Alemanha é diferente a que poden ter outras rexións do Estado español que non emigraron, porque pásame o mesmo no País Vasco ou en outro sitio, porque Uruguai é un país, por exemplo, que recibe moitísimos vascos, moitos asturianos, moitos canarios. Entón, en eses lugares, eu decateime de que a actitude era diferente. Entón, eu penso que estamos nun momento en que necesitamos, creo que decías ti hoxe pola mañán, Lucía, un pouco máis de memoria todos. Unha memoria do que fomos, do que somos e do que podemos chegar a ser. Porque ninguén ten a vida escrita, ningún de nós, cando naceu ou cando iba á escola ou cando estaba no instituto, tiña escrito onde iba a seguir a súa vida. Non? Nunca sabemos. Entón, deberíamos de ter un pouco máis de empatía hacia quen chega, porque moitas veces prexuzgamos, damos por sentado que porque este de Marrocos ou de Senegal ou Latina vai ser dunha maneira. A mí non se me ocurre pensar os de Ares son dunha maneira, os de Rías Baixas son de outra, os de Lugo son de outra e os de Carnota son de Pero Pues aí ahí entra el otro tema que hablábamos por la mañana, que es el color. Bueno, sí, aí Bueno, non falemos. No es ese lo un tema- mismo Sudamérica, Sí. sois blancos, habláis español, que los que nos vienen de abajo, que vienen de color negro, y que la sociedad en general española, y ahí yo creo que los gallegos un poco también los vemos de otra manera.
Flores de color non creo que... Bueno, pero eu digoche unha cousa, agora estou en horas baixas e estou empezando a perder, pero cando eu cheguei, que era unha mulataza, eu viví todo o tempo que cando entraba aos sitios as señoras collían o home de ganchete. Eu cheguei Non a fora vivir ser. nunha parada de autobús en Santiago de Compostela cunha bolsa de Sarah Home, cun edredón que acababa, o sea, a estampa da ama de casa e dous señores detrás de mí que un lle di a outro, mira a brasileña, ofrécelle 10 euros. Eu, aínda hoxe, cando na porta da casa a veces abra un vendedor, se eu non quero que me molesten, eu lle digo, ai, a señora non está, e non me discuten. Entón, quero dicir que hai veces que tamén temos que non só por negro, tamén no temos contra os chinos, porque pensamos que os chinos seguramente que chegou a saber que negocio, podémoslo ter con todos. Sí. E mesmo neste momento, por acento, xa non só pola Sí, cor de pel, sí. sai un acento a relucir e xa hai Sí. unha etiqueta. Foi diferente. Non? Entón, quero dicir, eu creo que estamos nun tempo en que temos que madurar como sociedade e ter a capacidade de acoller como nos gustaría que nos acollan a nós en calquera lugar do mundo. Porque nós non sabemos se os nosos fillos non van ter que emigrar, os fillos de aquí, por como están as cousas a outro sitio, e nos gustaría que o traten como estamos tratando quen estamos recibindo. Non. Encantaríanos que alguén lles estenda a man, que lles explique que ese tipo de cousas, humanidade, humanidade. Algo básico. Penso eu que sí. Sí. Aproveito este momento que escoitades o ben que fala para presentárvola agora sí como narradora oral. Un aplauso, por favor, para Soledad Fellosa. Ben, eu teño un problema que é que falo moito, así que vou tentar comprimir. Pásame como a Yami, supoño que lle pasará a Alejandro tamén, os que saímos do noso país xa con certa idade, estas datas, pois traen moitas cousas á cabeza, non? Amores que deixamos, ou que menos mal que os perdimos, porque tamén hai que dicir que a distancia fai ese favor, sabes? Non? Sabores, cousas, pois esas cousas aparecen. Entón, quero contarvos que hoxe pola mañán contaba como eu medrei de algunha maneira rodeada de galego, porque cando cheguei aquí eu dicía moitas palabras e todo o mundo me dicía, pero ti xa falas galego? E eu dicía, non, isto é uruguaxo. E non, eran palabras galegas. Eu criei-me con zapatos bergantiños, moito tempo despois coñecín ao señor José Suárez de Bergantiños, que puxera unha zapatería en Uruguai e, por suposto, puxo o nome do lugar, Bergantiños. Eran zapatos destos como os gorilas, sabes? Que ti lle dabas contra a parede e non había Dios que os rompera. Porque, ademais, miña nai dixo, cando rompas os bergantiños, vouche a comprar uns zapatiños de charol vermello, que era o soño da miña vida. Non rompín os zapatos. Que cando eu coñecín ao señor José na festa da Virxe, ali na romería no verán, eu preguntei, señor José, por que os zapatos bergantiños son así? Dixo, ai, eran zapatos de galego, nena, eran zapatos para durar. E digo, pero non toda a vida. O sea, non é preciso, sabes? Ben, pois, en América Latina, medrei con eses, en Uruguai, medrei con eses zapatos, miña nai cociñaba con puré de tomate Pontevedra, íamos ao médico ao centro galego, e miña nai, que era da bella pedagogía, a de meterte medo no corpo, sabes? Que funcionaba, tan mal non salimos. Miña nai non te metía o cuco, ni non. Miña nai íbamos subindo as escaleiras e vi unha señora moi alta, toda de madeira, que miraba así con os ollos transparentes, maravillosos, e ela me dicía, pórtate ben no médico, porque senón a señora vai te a levar. E a señora, con eses ollos así, tiña aquí como un yugo, no? E tiña un pano de flores, e eu iba subindo as escaleiras e miraba por ela, parecíame unha muller maravillosa. Como serán as cousas que moitos anos despois, nunha exposición que comisario meu home, fun ver a esa señora, era a Santa de Azorei, dun dos máis grandes escultores de Galicia, non? Eu medrei á sombra desta señora. E medrei nunha infancia rodeada de tías, porque miña avoa, vasca, casada con un señor portugués da Madeira, tivo 20 fillos, non había televisión, en algo había que entretenerse e ademais había moita terra, non había que ter mano de obra barata.
O que significa tamén que medrei con moitas curmáns, porque eu teño tías que foron tamén moi entusiastas no contexto da repoboación, non? Entón, teño unha tía que tivo 15, outra 14. De feito, todo o mundo sempre mirou moi mal a meu pai porque non somos só 3. Entón era como, que pasa aquí, non? E entón as tías, na miña vida e en América Latina, significaron ser unha institución. Por qué? Porque as tías tiñan dereito ao sopapo. As tías estaban che educar igual que a tua nai. Ademais, eran tempos en que a nai ou o pai facían así co ollo, sabes? E ti funcionabas. Ti agora podes quedar virolla de mirar para todos os sitios e ni Dios te fai caso, non? Pero daquela ti sabías que facías e ti e si por riba tiñas unha tía, outra tal, un non sei que, mima. O sea, medrabas ali. Ademais, cada unha das miñas tías educoume para ser unha muller como ten que ser unha muller, unha ensinoume costura, outra perruquería, outra a bordar, outra a cociñar, o sea, cada unha foi me ensinando, pero a miña tía favorita era a miña tía Esperanza, porque miña tía Esperanza chegaba os domingos, ou no Nadal, chegaba ela, e era unha muller, nos en Uruguai chamámoslle a esa muller mortadela malatada, sabes, porque era todo así, carne, así, choc, e ademais ela poñíase, sabes, estas mulleres que se colocan un cinto e entón, buf, para arriba, buf, para baixo, no? E metía os pés nun zapatiños, así como os que ten Xami, pero claro, como tiña carniña no pé, saltaba, yuc, así como esos nenos pequenos que lle queres morder o pé, sabes? O sea, bueno, miña tía decía que ela tiña interesados en morderlle o pé tamén a ela, non? E máis cousas. Pero a mí o que me interesaba da miña tía era que ela chegaba, e a diferencia das outras tías, que, sabes, tiñas unha preocupada pola tua alma, que te regalaba o libro da catequesis, que te ensinaba tal, era esa que despois, cando casabas, iba a tua casa e pasaba o dedo así por riba dos mobles, sabes, e facía así. No? E cando te veía cos fillos, decía, ui, non vas poder con este. E tiña razón. Bueno, pois miña tía Esperanza non. Miña tía Esperanza chegaba cun escote, ademais completaba o escote. Sabes? E chegaba os domingos cun recendo perfume que deixaba así como unha estela detrás, non? E claro, as cuñadas, que xa sabemos como son as cuñadas, empezaban, ai, mira esta, porque claro, nós tiñamos un tío que facía o mesmo que a miña tía, e meu tío era picaflor, pero a miña tía era unha loca suelta, non? Porque ela dedicábase, en vez de vestir santos, a desvestir todo o que se lle cruzaba por diante. Algo que a nós, as nenas, parecíanos injusto, porque se facían o mesmo, por que non falábamos mal do noso tío, non? Ben, pois a cousa é que ela chegaba así, sabes, E miña tía tiña tetas máxicas. Podo dicir tetas, non? Sí, claro. Xa o dices, está grabado. Creo. Pip, tetas, pip, tip. Tiña tetas máxicas, por qué? Porque ti ibas xunto a ela, sabes, e tiñas mocos, ela facía así, metía a man no escote, sacaba un pano e sonaba chos mocos. Tiñas dolor de cabeza, metía a man, sacaba aspirinas, sabes? Todo calquera cousa ela metía a man no escote e salía de ali dentro. E por riba, se era el día que te tocaba a paga, ela metía a man, pero aí facía isto, mira, así e pa baixo. E entón de aquí sacaba un billete de 5, sabes, que te daba para unha fanta e unhas galletas príncipe, e entón ti estaba mollado o billete, sabes, porque estaba aquí abaixo, non? E entón nos íamos para o almacén de Manolo, para a tenda de Manolo el Gallego, que era que tiña unha tenda lá no cruce, e alá que íbamos todos así, a mover o billete, sabes, para que se refrescara, non? Para entregarlo así mollado e tal, e entón, eso entendino despois, ti chegabas e pedías a fanta e as bolachas, e Manolo facía así. Dixa, doucho a tua tía, non? E dábache máis bolachas. Era xeñal. Entón, claro, eu tiña adoración por esta tía, que ademais, pois, foi que cando chegou o momento de sair, que miña nai te mandaba con unha salla por aquí abaixo, e ela xa te tiña na casa as minisallas, foi a primeira que nos deu a maquillaxe, estas cousas, non? As que nos explicou a vida, como iba a ser a vida, non? Con aquelas ensinanzas que saíamos as mulleres. No? Sí, esto vai pasar todos os meses. Neses días non te toques ali abaixo porque te crecen pelos. Non te laves la cabeza porque vas quedar tola como a tua tía Clara. E non te acerques ás plantas porque secan e non fagas mayonesa porque se corta. E con esa educación salías pola vida.
E así estamos, non? Bueno, pois, a miña tía pasoulle o que lle pasa a moitas mulleres, que chegou un momento en que os pais pois tiveron unha idade e alguén tiña que encargarse deles. Entón tocoulles isto de, que aquí tamén existe, a mellora, non? Que ela ia coidar os pais, que tocaballe unha mellora na herencia, e, bueno, a coidar deles. Pero ela dixo, eu encárgome de papá, de mamá, pero eu quero casa para min. Entón, estaba a carretera, deste lado estaba a casa dos meus avós, e deste lado, aproveitando unha legislación que existiu hasta finais dos anos 70 en Uruguai e que moita xente se beneficiou cando ti emigrabas a Uruguai, chegabas ao porto de Montevideo e preguntábanche ali se querías traballar na cidade ou se querías ir a traballar no campo. Eran tempos en que se precisaba moita xente ali. Entón, se ti querías ir ao campo, collían no mapa e te daban unha finca e tiñas que traballala por X tempo, levantar unha vivenda, darla a producir, e ao cabo de tantos tempos, esas terras, pois era un instituto de colonización que o que permitiera que ti, pois, reemprendieras. Si era na cidade, tiñas outras facilidades. Tamén tiñas a simplificación por parte do funcionario que non estaba moi escolarizado e que se teu apelido era Trajkovski, pois pasabas a chamarte Teleng. Non? O sea, simplificaba, e así eso dificulta hoxe en día moita xente que está buscando a nacionalidade, que como hubo un funcionario que modificou, pues, bueno, ali vamos. Pero para resumir, porque me lío. A cousa é que levantaron a casa da miña tía, do outro lado, a legislatura que decía que era de sol a sol. Imaginaredes que nunha familia con 20 de mulleres, máis 20 maridos, máis non sei cantos curmáns, pues, levantaron un chalé de sol a sol, sabes? O sea, fixeron a casa dela. E así chegou a mi vida a lenda da miña tía Esperanza, que quedou na historia da familia porque miña tía Esperanza tiña a extraña capacidade de morrer todos os días e resucitar. Sí, así como escoitas. Sabes, temos unha igrexa mundial baseada nun señor que resucitou un só día e miña tía non ten religión e morría e resucitaba todos os días. Mirade as injusticias, onde chegan as desigualdades. E entón, a cousa foi que, claro, no momento en que a miña tía empeza a encargarse da familia, que facía ela? Pois, vou vos contar un día normal. Sonaba o despertador, a 5:30 da mañán, ela cruzaba a casa, entraba na casa dos avós, prendía a lareira, prendía o forno, que xa tiña de noite antes o lévedo preparado para poñer o pan a primeira hora da mañán, e onde estaban as leiteiras, revisaba o leite, sacaba os coallos, revisaba os panos do queixo, daba outra volta a manteiga, e mentres colocaba a primeira fornada de pan, ía ao lavadoiro, e ali no lavadoiro sacaba a roupa que deixara toda a noite no xabón e recollía que estaba na herba o clareo, porque lembrades que había un tempo que a roupa ia ao clareo. Agora nin herba temos para o clareo, pero bueno, a roupa quedaba moi ben. Tamén é certo que dicían que as bragas non había que poñelas a clareo porque senón as mulleres quedábamos alunadas e que era algo que favorecía o intercambio. Non vou contar isto. A cousa é que despois de recoller a roupa, ela comenzaba a preparar os almorzos de todos os da casa, ia polo pasillo despertando os rapaces que tiñan que ir a coller autobús para ir ao instituto, os homes que tiñan que ir para o traballo, e despois de dar a primeira tanda de almorzos e colocar a todo o mundo no camiño, ela preparaba a segunda tanda de almorzo, iba polos cuartos e despertaba primeiro a miña avoa que dormía deste lado da casa e despois a meu avó que dormía do outro lado, porque hubo un momento que meus avós separáronse. A cousa foi porque meu avó non entendía e preguntoulle a miña avoa, dixo, mira, en que momento perdinche eu a ti que cando nós casamos eu tiña 24 e ti tiñas 20 e agora eu teño 90 e ti tes 70. O que non sabía meu avó era que meu avoa tuvo un día que empezou a quitarse un ano, a quitar outro, e chegou un momento que nin ela sabía os anos que tiña, e eu penso que o corpo decidiu asumir iso, sabes, porque cando a miña avoa morreu, asegúrovos que non representaba a idade que tiña. Entón, eu estou nas mesmas, sabes? Eu estou perdidísima da idade que teño, a ver se vou para baixo en vez de ir para arriba. E, despois de despertar a avó e despertar a avoa, iba a despertar o irmán da miña avoa, porque, bueno, sabedes que era o irmán da miña avoa devolvérono.
porque hai homes que hai para devolver. E a este devolvérono, e entón, a la que sentaba os tres, ademais de dar os almorzos, daba as mediciñas a cada un, porque era maneira de mantelo, sabes, porque senón non había que, e despois de deixalos, se era tempo de caloriño, á sombra no patio de atrás, e se era tempo de frío, a resguardo ao soliño diante da xanela da porta do frente. Ali iba polos cuartos, comenzaba a facer os cuartos, e mentre facía os cuartos, de cando en vez regresaba á cociña, iba preparando a comida, iba vigilando que os avós non se mataran entre eles, porque todo era posible, e cando chegaba o mediodía comenzaba a servir as comidas, e a medida que chegaban todas as tandas iba dando as comidas, pero polo medio había pasado polo galiñeiro, recollido os ovos, vixiado que os homes fixeran ordeñe das vacas, sacaran as cousas da erva, controlar que o camión do leite recollía todo, que as planiñas estaban completas, e cando, despois de dar de comer a todo o mundo, mandaba todos a dormir a siesta, que era unha necesidade obligatoria e perentoria. E despois de que estaba todo o mundo a dormir a siesta, ela baixaba todas as persianas e cruzaba a súa casa, preparaba té, sentábase diante dun moble, que seguramente tedes visto algunha vez aqueles mobles que tiñan unha tapa así curva que levantabas para arriba, que era como un escritorio todo cheo de caixonciños, sacaba papel, tinta, tinteiro, e con esa letra que só pode ter quen fixo caligrafía na escola, escribía unha carta que empezaba máis ou menos así. Querida Esperanza, sen dúbida ninguna, ti és a muller máis maravillosa que coñezo na miña vida. O teu andar é unha festa de celebración polas rúas deste pueblo. As túas mans fan maxia con todo o que tocan. Eres única, eres extraordinaria. Quérote, asinado, Esperanza. Doblaba a carta, metía nun sobre, guardaba e despois ia morrer. A eso das 3, morría. E nós, que despertábamos da siesta, agardábamos do outro lado da carretera a ver que se levantaban así as cortinas das xanelas, porque se estaba morta, había que deixala. Porque máis que nada todos sabíamos que cos mortos non hai que meterse, porque despois veñen pola noite, collente das patas e sacanche da cama, sabes? Eso non lo contou a miña avó e nós estábamos segurísimos. Quen se iba a meter cun morto? Así que nos esperábamos e había un momento en que ela levantábase as cortinas e collía o té que deixara ali na teteira, infusionando, sacaba algún biscoito que fixera pola mañán mentre facía o pan, cortaba un anaco de biscoito, servía o té ali no porche nunhas tazas de té de porcelana inglesa que era o tesouro que tiña ela, collía a carta e comenzaba a ler. E a miña tía Esperanza, que cando morrera estaba co pelo murcho, os ollos apagados, a pel oscura. En ese momento, a tía Esperanza, mentres leía, sentía que a cor regresaba. Regresaba aos ollos, a pel, a cabeleira. E entón levantaba a cabeza e con toda a enerxía do mundo atravesaba lá de novo a carretera para retomar as tarefas da tarde, que era dar as merendas, os que tiñan que ir a visitar as enamoradas, plancharles as camisas, acompañar os rapaces a facer as tarefas, preparar a cea. Si era no inverno, pasar ali o braseiro pola cama para que as camas non estiveran húmedas. Si era polo verán, collía unha cousa que era moi ecolóxica e saudável, que era Flit, que era algo así, un degenerado do TNT, que con unha máquina abría a porta do cuarto e facía fush, fush, pa dentro, sabes? E dormíamos todos inmediatamente, sobre que te caíese. Non quedaban mosquitos, pero tampouco quedabas ti desperto, non? E despois, sí, marchaba a súa casa a dormir para pola mañán do día seguinte comezar a súa vida exactamente igual. A morrer ás 3, a resucitar ás 5, a tomar o té, a leer a súa carta e a seguir coa vida. Pero un día pasou algo increíble. A tía Esperanza foi morrer, como sempre, e cando resucitou, colleu a carta, comezou a ler esas palabras maravillosas que falaban dos seus ollos, do seu andar. Pero algo era diferente, porque na carta, nun momento, decía: eses os teus andar que quero eu acompañar. E asinaba: quérote,
o carteiro. Demais está a decir que dende ese día a miña tía Esperanza seguiu a morrer. Pero sabedes que mudou? A resurrección. Porque xa, ela que sempre era puntual, sabes? Agora resucitaba ás 5, 5:30, 7 menos cuarto. E coincidía cos días que na oficina de correos aparecía un cartel que decía pechado por defunción, fun entregar un paquete lonxe. Nos aprendimos con isto a felicidade que veíamos na tía Esperanza despois da resurrección, a importancia do que ti escribes nunha carta. Porque as palabras que pos nunha carta poden matar ou dar vida para sempre. E os que nos toca ir polo mundo, agardamos esas cartas, correos, mensaxes, WhatsApp, vídeos, como auga de maio, porque son a conexión con quen está do outro lado. O silencio é o peor que nos pode pasar. E iso que fai que ti podes percorrer esta terra, enamorar dela e decidir subirte a esta loita constante de preservar a memoria deste lugar. Eu que son das que penso que mentres cociñamos a lume manso contamos historias. Adoro escoitar as historias que a xente conta mentres está cociñando. Lembrades cando facíamos comidas que levaban un tempo e mentres cociñábamos falábamos. Hoxe en día que temos o tupper, o que non temos tempo, nin falamos, mesmo nin sentamos a mesma hora na mesa. É algo terrible. E entón, en este non falar, perdémonos. Teño un traballo maravilloso, teño a sorte de ir polo mundo escoitando estas historias. Tan é así que un día, estando en Santiago de Compostela, e con isto a cabo, estaba un escritor uruguayo maravilloso que xa morreu, Eduardo Galeano, e entón, comentando que levas tanto tempo aquí, non só tempo de anos, sino tempo de calidade, tempo de convivencia, tempo de inserción. Esa sensación de que ti hai veces que és máis galega que uruguaya. E sintes que eso no que te educaches da tua patria, dos valores da tua terra, case que sintes que estás a traicionala. E entón el dixo unha cousa maravillosa, dixo, mira, negra, las personas son como árboles. Ahí donde nacemos tenemos las raíces y nos alimentamos de las raíces y crecemos con lo que nos hemos alimentado en esa raíz. Pero hoy en día ya sabemos también que los árboles se alimentan de las ramas y de las hojas. Me dijo, vos ahora tenés las ramas y las hojas acá. Serías moi parva se non te alimentaras do lugar onde estás. E o máis bonito, dixo, lindo va a ser cando florezcas. E en esas estamos, en florecer. Bueno, agora sí que remata esta viaxe que durou 6 meses, que foi Cruzas en Mirar, que foron tantas conversas as que vedes sacó, pero as que houbo detrás que non foron gravadas, que foron individuais. Eu quero agradecer de corazón, moi especificamente a Alma que está aí ao fondo, a Cultura polo apoio porque este proxecto se poida dar, a Doris do Patronato Concepción Arenal por facer o que facedes, os servizos sociais do Concello, Lucía. Gracias, Alejandro, por vir e contar a túa experiencia, pero tamén a dúas compañeiras de viaxe excepcionais que dende a súa experiencia, pero tamén dende a poesía, dende a narración oral, fixeron que este diálogo sexa arte. Así que, grazas, Yamini, grazas, Soledad. Seguimos falando. Gracias.